7 meses despois de que fose aprobado o ERE en Casmallet, os traballadores afectados polo mesmo seguen sen cobrar os meses que lle debía a empresa e sen as correspondentes indemnizacións polo despido. No seu día, parte dos traballadores representados por comisións obreiras presentaron un recurso para pedir á Consellería de Traballo a impugnación do ERE e un segundo a sentenza do Xulgado do Social número 1 de Lugo, conforme daba traslado neste caso á resolución da Xunta de extinguir os contratos con 20 días de indemnización. A día de hoxe os traballadores están á espera da sentenza de ambos os dous. No primeiro caso a resposta virá da Xunta e no segundo do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Unha situación difícil para os preto de 30 traballadores afectados en Asballet. Sí, unha situación moi difícil, de total indefensión, porque o único que teñen a día de hoxe é a prestación de desempleo, a teñen porque cotizaron para ela, lógicamente, pero nin tan siquiera se pudo solicitar a Fogasa pois a parte que lle correspondería, que sería o 40% desa indemnización dos 20 días, porque, lógicamente, se pretenden todos os traballadores cobrar outra indemnización, porque está claro que a responsable da situación é a dirección da empresa, non é nadie máis. Por lo tanto, se se espera esa resolución favorable dos 45 días, non cabe o de solicitar os 20, porque para solicitar os 20 a propia administración, neste caso a Fogasa, é necesario renunciar a cualquier outra acción. Por lo tanto, ante esa situación, nin tan siquiera cobraron os 20 días, nin os salarios, que sería hasta 150 días que o Fogasa garantiza nestes casos. Cuantía que, segundo datos aportados polos sindicalistas, rondan os 1.800 ao ano. Cantidade que habería que multiplicar polos anos traballados. A maioría dos traballadores contaban cunha antigüedade de 3 e 6, unha cantidade a que hai que engadir os meses que lles debía a empresa, que na maior parte dos casos superaban os 5. Unha suma de cartos necesaria para os afectados, dos que case a totalidade actualmente están no paro. Porque a xente está desde decembro do 2010 sin cobrar nada da empresa hasta maio do 2011, que empezou a cobrar a súa prestación de desemprego. Por tanto, andan nese entorno. Que, ademais, a fatalidade dos momentos que estamos, que prácticamente naide, eu non teño conocemento, e se hai un par de traballadores que tuveron ocasión de encontrar outro empleo, pero prácticamente a totalidade siguen ca situación de desempleo, e a situación de desempleo ten un límite, claro. A moito deles, pois ao mellor xa bastante antes de terminar este ano 2012, se van a quedar sin ningún tipo de prestación. O sea que é unha situación, por as dúas bandas, moi fastidiada, moi complicada. A solución é esperar as resolucións xudiciais. A parte desta situación, denunciaron a empresa ante a Fiscalía por presunto fraude. Temos presentada unha denuncia ante a Fiscalía, que é onde corresponde neste caso, porque entendemos que de máis dos 7 millóns de euros, que son uns cuantos millóns de pesetas, que cobrou esta empresa, además que os cobrou xa acreditado, pois entendemos, xa digo, que hai un fraude nesas subvencións, porque non é moi lógico que se cobre ese diñeiro, que se teña unha situación, simplemente a plantilla xusto cando cumplía os 5 anos, que era en decembro do 2010, a partir de aí xa tomaron medidas para restringir. Por tanto, subvencións que entendemos nós en fraude de lei, igual que, por desgracia, noutros casos que se diron na provincia de Lugo, pero tamén a expensas de que a propia Fiscalía pois encontre indicios e impute neste caso á dirección, porque lógicamente aí se alguén é responsable son os administradores. En canto ao estado actual da empresa, que está en concurso voluntario, e a posibilidade de que os traballadores se beneficien do mesmo, o representante sindical dubide de que sexa así. É unha situación de liquidación, pero non ten ninguna garantía a xente de que por eso vai a cobrar, porque vai cobrar, repito, si queda, despois de facer a subasta total, pois posiblemente non quede.